Hola, buenos días a todos y a todas. Bueno, pois dispoñémonos a escoitar con atención, Nachi, a túa intervención. Animamos ás persoas novas que se siguen sumando a que nos escriban se teñen algunha dúbida a través de preguntas e respostas que aparece aí na parte baixa das súas pantallas. Cando Nachi remate coa súa presentación, pois imos ler en voz alta todas esas dúbidas. Así que xa, Nachi, vemos en pantalla completa perfectamente a túa presentación, así que cando queiras. Bueno, pois bueno, xa me presentou a nosa compañeira Noelia, entón creo que xa non fai falta que vos conte un poquinho máis. Sí que é certo que para que se llevades un pouco, nos levamos moito tempo asesorando e axudando ás empresas de todo tipo de tamaños, todo tipo de tamaños non, vai ver máis ben as pymes, a elaborar, as súas plans de internacionalización, evidentemente, a facelos, materializalos con todas as accións necesarias. Hoxe vamos a falar dunha das áreas máis importantes da internacionalización, que son que accións podemos levar para abrir novas líneas de negocio. E non solamente eso, senón que son as áreas que son máis importantes ou que cousas sempre son as que temos que ter en conta cando queramos sair das nosas fronteiras. Para comenzar, esperade un segundiño que non se me move. Agora sí, perfecto, agora sí. Ben, pois vamos a comenzar con unha das cousas máis importantes, que é como seleccionamos o noso mercado, e o máis importante, como facer unha boa selección de mercado. Porque moitas veces acontécenos no noso día a día que temos a idea de que o noso producto, o noso servicio, tenga unha utilidade ou ten un desenrolo en determinado mercado, pero en realidade non é así. De todas maneiras, contareivos algunha anécdota graciosa que coñecemos de algún caso sobre que pasou con esa selección de mercado ou esas percepcións que moitas veces teñen os mercados. Despois veremos que requisitos temos para acceder aos mercados, que estes requisitos, además, tamén poden ser unhas novas oportunidades de negocio. Terminaremos este breve curso falando de algunhas axudas precisamente estas oportunidades. En canto aos requisitos, cando cheguemos ao apartado, xa veremos que non vamos a falar tanto dos requisitos máis formais e máis coñecidos por todos, como son os aduaneiros, que evidentemente tamén faremos unha pequena referencia, pero veremos tamén outro tipo de barreras ou requisitos de acceso, como poden ser algunhas das certificacións internacionais máis comuns. Moi ben, pois arrancamos coa unha boa elección do mercado. Moi ben, cando nos empezamos ou comenzamos a nosa labor de internacionalización, ou cando xa empezamos pero temos que buscar outro país, sempre temos o problema do tamaño. Evidentemente o mundo é moi grande e nos temos uns recursos determinados. Polo tanto, tenemos que ter claro a que mercados queremos ir. Para elo, temos en un principio unha serie de aspectos específicos de preselección de elección de mercado. Aquí están postos dunha maneira un poquinho teórica, porque, verdade, temos media hora, entón non podemos profundizar moito, pero sí moi, moi importante que teñamos en conta determinados indicadores e criterios de análise, tanto do tamaño de mercados que vamos a ir como a da estructura do propio mercado. Isto é moi importante porque, aínda que nosotros creamos que todos os mercados se desenrolan igual, non é así. Os mercados poden ser moi diferentes e a súa estructura poden facer unha diferenciación claro no noso sistema de valor de no noso propio sector de actividade. En canto do tamaño do mercado, un indicador moi claro porque é unha obviedade, por así decirlo. É a cuestión de si teño un tamaño máis grande ou máis pequeno en determinados sitios. E, sobre todo, isto, pois, desde un punto de vista práctico, podemos velo tamén co nivel de importación e importaciones que teñen do meu producto ou do meu servicio determinado país o que eu quero ir. E temos algúns máis, como é a estructura xeral do mercado, como funcionan os proveedores,
como funcionan os clientes, como funcionan os nosos competidores e se hai amenazas para a entrada ao mercado. Os proveedores, evidentemente, a evolución do número dos proveedores do mercado dá unha clara mostra de en que grado de nivel, perdón, en que nivel de crecimento está o mercado, e saber o grado de concentración. Tamén, no caso dos clientes, tamén este grado de concentración é moi importante e tamén saber recoñecer os nosos segmentos. Unha cousa moi importante, vendo aquí precisamente nesta parte, é moi importante saber exactamente que é o que buscan os nosos clientes e que é o que perciben os nosos clientes e como é a estrutura de compra dos nosos clientes. En este caso, me gustaría facer un pequeno inciso para contarvos unha anécdota de unha empresa. Neste caso, unha empresa que vendía lavadoras e foron a vender un excedente de lavadoras que tiñan moi grande porque xa non se comercializaban esos modelos aquí na Europa, pero sí que os solicitaban na India. Esta empresa vende unha partida. É verdade que neste caso foi unha exportación particular, unha exportación, perdón, ocasional, foi simplemente para servir a este cliente. Pero o importante é que neste caso a empresa simplemente serviu o producto, pero non estudou o tipo de cliente. Cando quixo, evidentemente, facer outras ofertas ao cliente, pois a curiosidade foi que cando chegou alí estaban usando as súas lavadoras, non é broma, estaban usando as súas lavadoras para facer misturas de zumos e tamén para facer mezclanzas de algunhas salsas. Por suposto, eran lavadoras das que teñen o tambor hacia baixo, pero isto é importante, porque si eles mesmos decideron cambiar unha nova línea, ofrecerles unha nova línea de produtos que eran precisamente as mezcladoras máis especializadas e máis claras para o seu mercado. Entón, isto é moi importante. Tedes que ter moi claro como son os vosos clientes fora. E, por suposto, tamén como son os competidores. Hai que estudar un pouquinho como é como son os competidores, cales son os maiores competidores, como se desenrolan os maiores competidores. E máis tendo en conta que a día de hoxe temos unha serie de ferramentas por internet na que se pode buscar de todo tipo de información. Moitas empresas poseen perfiles en redes sociais, moitas empresas tamén teñen unhas campañas de marketing e de comunicación bastante potentes a través das redes. Entón, é máis sinxelo do que sería fai uns anos estudar eses competidores. Ademais de todo, tamén recordemos que para estudar os competidores e ver un pouquiño como se desenrolan, tamén temos información que podemos encontrar tamén en internet sobre as empresas. Dependendo de que países son, pues, pode haber registros mercantís máis eficientes ou menos eficientes. Pero senón tamén podemos pesquisar, normalmente se pesquisamos con comando en inglés suele ser moitísimo máis fácil e normalmente suemos ter moitísimos máis resultados. Pero bueno, estas son cousas moi específicas un poquinho para que os fagades a idea. En canto ás amenazas de entradas de novos competidores, pois eso sempre é algo que temos que ter en conta, e sobre todo temos que ter en conta a facilidade que é entrarmos nun mercado. E pode que meu produto, meu servicio sea máis sinxelo de introducir nun mercado que en outro. E iso é importante que o teñamos en conta a hora de desenrolar a estrategia. E tamén é necesario saber cal é o valor competitivo ou cal é o valor engadido, disculpade, o valor engadido do meu produto. E ese valor engadido, canto tempo me pode protexer en ese mercado. E vamos a ver un exemplo práctico desto. Nun produto, por exemplo, como pode ser un produto de silicona de aplicación médica. Pois hai varios tipos de siliconas. Se eu produzco nunha silicona específica, por exemplo, as siliconas de nova xeración, pois é posible que teña unha ventaxa competitiva nese mercado
grande e que amenaza de novos competidores non sexa tan grande sin son dos primeiros. Pero está claro que esa ventaxa competitiva que é un material, por exemplo, de fabricación, é replicable. Polo tanto, teño risco de que ou ben no propio mercado podan coller a miña idea ou ben outros competidores que tamén coñezan o meu desenrolo facer o mismo que eu. Entón, iso depende tamén moito da especialización que teña o noso producto ou o noso servizo. Como, por suposto, tamén temos que ter en conta as posibilidades, os riscos que ten nese mercado, a posibilidade de que haya produtos sustitutivos dos nosos, se que os hai, e como se desempeñan esos produtos sustitutivos. Pero tamén é certo que esos produtos sustitutivos, e esta é a mentalidade que temos que ter sempre na hora de conseguir posibles clientes, é que esos posibles produtos sustitutivos poden ser posibles partners para o noso desenrolo nese mercado. E, por suposto, cal é o contexto institucional. A que me refiro con isto? Pois é moitísimo máis sinxelo exportar, perdón, porque non se considera exportar a Europa, pero é moitísimo máis fácil vender os meus produtos en Europa que vendelos, por exemplo, a Estados Unidos. Porque xa aí teño que ter en conta un series de criterios que non teño que ter en conta na Europa. Eso non quere decir que o meu mercado o que o mercado sempre sexa Europa. Evidentemente, tendo en conta que estamos dentro da Unión Europea, pois o noso mercado natural, como en todas as agrupacións económicas, sempre son os nosos socios. Pero isto non implica que desistamos ou que non vayamos a outros países por esas barreiras. Porque, evidentemente, as barreiras tamén son moi diferentes dependendo dos países e dependendo de quen sexa o importador. Pero temos que telo en conta antes de precisamente crear unha nova estrategia de negocio para ese país ou unha nova línea dedicada a un país ou un mercado. Eso é importantísimo e temos que telo en conta en todas as nosas ocasións. E claro, eu estou contando todo isto, tamén probablemente as vosas cabezas estén pensando agora mesmo cantísima información en moi pouco tempo. Pois non pasa nada, porque para iso estamos. E aquí temos algúns sitios onde podemos buscar información. Comenzamos cos estudios do ICES. O ICES ten unha serie de servicios. Tedes aquí, despois tenedes a presentación e a presentación estará linkada. Se me dá tempo, agora intentaremos facer unha visita por esos portais e senón simplemente os comentamos. O que decimos, o estudio de mercado do ICES. O ICES dispón de varios servicios gratuitos e ten algúns servicios de pago, pero neste caso, neste tenemos un servicio gratuito que é de estudios de mercado. Eles elaboran cada X tempo estudios de mercado en diferentes sectores. E os elaboran moitas veces de sectores estratégicos. E perdoade que o diga, porque neste caso eu fun becaria do ICES, temos unha broma entre nós, claro está, que sempre decimos que se hai un estudio do ICES es que aí hai mercado. Que conste que non o haya non quere decir que non haya mercado, para que ninguén se bote as mans a cabeza. Pero bueno, para ter unha primeira información sobre o noso mercado, para o noso producto, para o noso servicio, pois aí podemos buscarlo. Como podemos ver, se queremos buscar algún título en particular, por exemplo, se queremos buscar conservas, se quero buscar queixos, se quedo buscar maquinaria industrial, etcétera, etcétera. O mismo co sector, porque ben, podemos buscarlo por sectores xerales ou por contidos específicos. E se queremos que se haya publicado fai recentemente ou máis atrás. Aparte de iso, tamén temos moitas estatísticas. Sabedes que os decía que teñamos que coñecer como funcionaba o comercio internacional, o comercio internacional do país o que queramos ir, ou do mercado que queremos ir. Pois aquí poderemos encontrar diferentes informacións. Esta é a página, se chama Datacomex. Está bastante simplificada, antes era un poquinho máis complicada de usar, agora simplificaronla bastante. Aquí podedes ver toda esa información que podedes pesquisar. É importante ter en conta que estos son datos oficiais da Unión Europea, tanto da Unión Europea como das nosas aduanas.
Polo tanto, se nos temos un servicio neto, 100% servicio, que non este esto, que non este que non teña uns códigos de producto, evidentemente, ou de servicio, que tamén hai algúns códigos de servicio, pois non vades a encontrar tantas estadísticas. Pero sí que os recomendo que vayades ás propias asociacións sectoriais que normalmente sempre publican este tipo de informacións. Cando vayades a Datacomes, esta é a primeira pantalla que vades a encontrar, e despois aquí pois tedes pois nos cadros de mando, tedes a posibilidade de ver, pois analizar pois análisis mensuales, análisis incluso se pode ver por comunidades autónomas, podemos ver que é o que os galegos exportamos ao mundo, cal é a variación das importaciones frente as importaciones, e poderemos descargar tamén informes dinámicos sobre estes flujos de mercadorías. E o que sí, é moi importante que, supoño que os que xa estades exportando, xa os sabedes, que coñezamos o código da nosa mercadoría ou do noso servizo. E por qué? Porque eso é o que vamos a necesitar para buscar os datos precisamente aquí. Na parte de Datacomex e outros datos máis que tamén teremos que buscar en outras páxinas, como poden ser precisamente os aranceles que teñen, ou si a nosa mercadoría ten que, nosos produtos ou nosos servizos, teñen que ter alguna documentación específica. Bueno, neste, aquí vedes un pouco como son, este ou en particular o que tedes para poder descargar é un PDF, pero se vades ás páxinas podedes velos de calquera outra maneira. Este é o PDF oficial que podedes descargar na presentación, pero se pode buscar por moitas, de moitas maneiras. É máis, se vos agora mesmo colledes internet e poñedes calé o código TARIC da miña mercadoría, probablemente podades ir a aparezcan moitos resultados sobre a búsqueda de Sincoterms. E ademais, de todas maneiras, cando entrades nestas seccións, tamén nas búsquedas vades a ter un desplegable no que podedes buscar o código do vosso produto ou do vosso servizo. Normalmente son produtos, xa vos digo. Os servizos é un poquinho máis complicados porque precisamente non teñen que pasar este tipo de procesos. E unha vez que temos claro toda esta información que temos que buscar, temos que ter en conta outra das partes máis importantes, que é a parte dos requisitos de entrada aos mercados. É moi, moi, moi importante que o teñamos en conta, porque moitas veces pásanos que non sabemos cales son os obstáculos os que nos vamos a encontrar cando nos acerquemos a un mercado. Como a mí xa, se algún de vos me coñece, pero se non me coñece desde o tempo, sempre creo que a mellor maneira de aprender as cousas é con anécdotas, pois comentaros, bueno, unha das empresas cos que traballamos nos é coa denominación de orixen de San Simón da Costa, e por suposto a ser un producto de alimentación en determinados países ten barreiras e ten, sobre todo, aranceis. Claro, a hora de facer a miña oferta comercial, por exemplo, para ir a poñer un exemplo, un país como México, teño que saber eso, porque senón a miña oferta comercial non é unha oferta comercial válida, porque non teño en conta precisamente ese arancel. E non sei, ou non podo dar esa seguridade dese coñecemento do mercado o que vaya a ser un meu cliente. Porque sí, está claro que cando vayamos a ir a un mercado, sí que temos que ter toda a información previa sobre este mercado. Isto non é un, como xa vos pon na diapositiva, non son requisitos como tal, pero sí é unha cousa que nos imos a encontrar cando vayamos a salir. Existen unhas estructuras, isto é moi importante, existen unhas estructuras de venta internacionais. E independentemente de que nosotros queramos facelo dunha maneira ou de outra, as normas son as normas.
¿A qué me refiro con esto? Vedes neste mapa, divididos por áreas, sentido moito que non pongamos África, pero neste caso nós non temos experiencia con África, por lo tanto, preferimos non hablar do que non sabemos seguro. Bueno, contarvos un pouco. Normalmente traballar, cando se traballa co continente americano, é normalmente habitual traballar a través de importadores ou a través de distribuidores que teñan redes de importación. Isto é importante porque cando vayamos a facer a nosa oferta comercial, temos que ter en conta que o que vamos a ter diante vai a ser un importador ou un distribuidor que ten un importador ou un distribuidor que fa as dúas, os dous roles. Tamén pódense facer partenazgos, cousas que son moi habituales, sobre todo no sector servicios. Como se fan esos partenazgos? Pois normalmente, pois no caso do software, completando a carteira de produtos de unha empresa local. Evidentemente, hai que ter en conta previamente determinadas cuestións legais e de requisitos para que as dúas partes compitan en igualdad de condicións, e sobre todo que o partenazgo sea efectivo, pero eso é o máis común. Sin embargo, por Europa, moitos de vos e moitos de nós tamén podemos ter a disposición de facer unha venta directa. Tamén, evidentemente, vendemos a distribuidores e tamén se poden ter partners, aunque o máis común é ter axentes. Eso é importante telos en conta. Os axentes non nos compran a mercadoría, somos nosos representantes, e os distribuidores sí, pero tamén perdemos un pouquiño o control da nosa mercadoría. Despois, pola parte de Asia e de Australia, pois é un pouquiño tamén o mesmo, funciona con importadores ou con partners. No caso da China sería unha explicación moi larga, porque aí hai unha serie de condicións según as áreas económicas e normalmente exixen os acordos de colaboración, de joint venture, coas empresas locales, pero bueno, eso é para que os saibades antes de sair. E o que sí que, vamos para atrás, non vamos para diante. Aí. E o que sí, é moi importante tedes outro sitio onde poder consultar todas estas barreiras, incluído as barreiras comerciais. É unha páxina, esta que tedes diante na vosa diapositiva, é unha páxina que pon no seu servicio o Ministerio e, por suposto, son os datos oficiais ministeriais. Aquí podes buscar pois, por tipos de barreiras, por tipos de sectores e por países. E tamén podes ver máis información específica sobre países ou sobre se hai alguna denuncia sobre aranceis ou sobre alguna barreira específica. Isto é importante, sí, é importante. É moi importante porque moitas veces detectamos unha oportunidade de negocio en un país, pero non coñecemos as súas condicións de entrada. E as súas condicións de entrada son suficientemente estrictas como para que sexa máis problemático poder entrar. Na parte de arriba tedes o enlace, aquí sí que os animaría a vos a remexer na páxina porque podedes encontrar moita información. Por suposto, todas estas fontes de información que vos estou dando son públicas e gratuitas. E recordade que, evidentemente, sempre temos tamén as fontes de información privadas. Esas normalmente son ter custos. A ver, o bon que teñen é que sí que teñen un coste, pero este coste podemos repercutirlo, evidentemente, na inversión. Realmente, como decimos sempre, non consideramos tanto un coste, sino consideramos máis ben unha inversión para acrecentar ou para crecer ou para aperturar ese mercado. Despois, aquí podedes ver que isto é moi importante porque aquí, en esta página web, é onde poderades ver e consultar os requisitos dos vosos produtos ou servizos. Se hai unha normativa específica ou se, polo contrario, non existe. Aquí ao lado vedes o enlace e aquí embaixo, deixándome un subindiño porque aí abaixo teño unha barra, así vou a subir. Aquí abaixo tedes o código da mercancía e o destino da mercadoría que queirades. Por exemplo, imaginade que teño pois un código arancelario que sexa un... Porque nesta outra computadora teño eu postos...
o PDF que vimos antes de eso. Entonces vamos a poner, por ejemplo, o vamos a ver algún estos son porque estos son partes de, pues, a ver, vamos a coger, por ejemplo, cogemos 85 16 80 20, que son tubos accesorios para construcciones de gases y líquidos. Pues ponemos aquí ese código, por ejemplo, ponemos destino Estados Unidos. Pues ahí aparecerános un listado de todos os aranceis os requisitos específicos que precise a miña, os meus productos de entrada nese país. É importante que teñamos esta información clara, porque volvo a repetilos, na última, o que vamos a ver agora, que xa é a parte máis práctica de posta en marcha e de como ir a buscar esas oportunidades de negocio, veredes que pode ser un determinante agora a hora de conseguir entrar nun mercado internacional. De todas maneiras, despois no turno de preguntas, se queredes que vexamos algunha das páxinas, as vemos. Se non, se queredes tamén, cando tiñades a presentación, xa podedes consultala vos, e se tedes algunha dúbida, pois aquí estamos para resolver calquer cousa que sexa. Non agora, se non a tedes nun futuro, pois tamén, porque entendo que agora mesmo non vades a coller a presentación, pero cando a collades. Pero o importante é que non vos queden dúbidas con estas cousas, porque son a primeira parte e a fundamental a hora de exportar. Entón, como vedes, este é un exemplo de o que nos mostra. Neste caso, o exemplo collido foi, pois, o código da mercancía aquí a tedes, ao destino da mercadoría foi Xapón, e foron telas recubertas e revestidas ou estratificadas e artículos de técnicos de material textil. Bueno, pois aquí vedes que, por exemplo, ao abrir esta partida, ten dereitos terceiros países, ten un arancel de 6,65. Este arancel, no, perdón, este período de tempo, no ano de aquí hasta 2024. Por exemplo, vemos que agora están suspendidos. E como vemos aquí, suspenderon dependiendo para que, en este caso, para os buques e plataformas. En este caso, suspensión para aeronavegabilidad. Entón, tedes que ter en conta aquí os datos que os pon. Neste tipo de cuestión, a ver, aquí seguiría moito máis para baixo e poderías desplegar por cada unha das subpartidas. Porque mellor no, o vosso producto non é unha partida inteira, pero sí é nunha subpartida. Pois neste caso, xa sabedes, aquí sería que tería este arancel e nos casos nos que están exentos. Como vedes aquí, a última está exenta. Bueno, xa vistas estas cousiñas, si nos queda unha cousa importante para ver, dependendo de cal sexa o meu producto ou o meu servizo, vou ter que cumplir unha serie de requisitos. Va a haber algúns sitios que me dire, despois eu vendo, ou algún de vos que me dire, despois eu vendo en tal país e non teño ese certificado que me dís, ou vendo en tal outro e non teño ese certificado. Pode ser. Evidentemente pode ser, porque é algo moi posible, sempre se pode vender en moitos sitios sen certificación, pero o importante é que saibades que existen estas certificacións, que esas certificacións sirven normalmente como instrumentos comerciais e como instrumentos de venta, e por suposto moitas veces son condicións sine qua non. Sin esas cousas non podemos facer venta. Por exemplo, en Estados Unidos, se queremos vender calquer tipo de producto médico, de alimentación, animal, etc., ten que pasar por o registro da FDA. En México, por o registro do COFEPRIS para as partes, o sea, os productos que teñen registros sanitarios. En Europa temos as DOPs, as IGPs, temos o selo de
de ecolóxico. Os chineses teñen o seu propio sello de producto chino ou de importación, que son a triple C. Teñen a súa FDA, que é a CFDA. E despois tamén vedes por aí, por exemplo, vedes o símbolo que é este de aquí, dos produtos kosher, que son os produtos específicos para os xudeos, e os produtos halal, que os produtos para os musulmáns. E despois tedes aquí debaixo, vedes certificacións que xa son internacionais e que poden servir para calquer país. Normalmente, sí que é habitual que se temos unha, non nos pidan a outra. Pero tamén depende un pouco. Nos normalmente soemos traballar con moitas veces coas IFS, coas ISO, por exemplo, en Asia, moitas veces nos valen con esas sin ter que sacar unhas específicas. O mismo nos pasa, por exemplo, con Inglaterra, aínda que eles teñen a súa certificación específica. Todo ese tipo de cuestión é importante que esteñades en conta, porque inda que vendades nun mercado, se sacades o certificado, mellor tedes máis oportunidades. E tamén sodes percibidos de mellor maneira polos compradores e polos importadores, no caso de que sexan importadores. Por último, para ver esta breve reseña por como acceder ás novas líneas de negocio internacional, vamos a ver as axudas e oportunidades de negocio. E aquí vamos a ir ás dúas maneiras máis tradicionais e máis habituais de conseguir oportunidades de negocio, que son a través de asistencias, misións comerciais e asistencia a ferias internacionais. Para ello temos unha serie de organismos que nos axudan a asistir, desde os de baixo, que son o ITES e as cámaras de comercio, a través do propio IGAPE, que convocan misións comerciais para ir a determinados mercados. Sei que ao mellor algún de vos está pensando, eso das misións comerciais non funciona, eso das misións comerciais, e despois saber cando te pagan, porque realmente a misión comercial o que te fan é subvencionarte parte do gasto. Normalmente, de media, suele ser o 80%. Chegados a este punto, sempre digo o mesmo, perdoade que se me estou pasando un poquitiño, pero isto é importante. É moi, moi importante como preparedes a vosa asistencia á misión comercial ou como preparedes a vosa asistencia á feira. E o digo porque é determinante. Nos pasounos de ir o mismo país, o mismo mercado, con outros compañeiros e nos, e os outros compañeiros, o mellor non ter suceso, e nos si conseguir o éxito. E todo ten que ver en como está preparada. Hai que prepararlas perfectamente, hai que preguntar e hai que traballar en coordinación coas cámaras e co propio ICES, sobre todo cando queren facer axendas. Disculpade que o ICES normalmente non fai tantas axendas, a menos que o pidamos por servicios aparte, o ICES axúdanos a asistir moitas veces a ferias, porque teñen participacións agrupadas. Pero canto das misións, hai que entender que supoñen unha merma dos costes de internacionalización moi grandes. E vou vos poñer, ademais, un caso práctico. Unha empresa nosa. O gasto para Magus Cheese, que é a empresa que agrupa a todos a maioría dos productores da denominación de San Simón da Costa, tuvo un coste de entrada en México de 397 euros. Por suposto, este coste de entrada foi o coste de entrada que se pagou pola nosa parte para asistir á misión comercial. Evidentemente, este coste foi diluído xa no primeiro pedido. Entón, sí compensa. Hai que investigar moi ben. Teño que saber claramente cal é o meu perfil de cliente no país. Claramente. Teño que telo moi, moi definido. Con esa definición, con unha oferta moi clara, unha oferta que deixe claro que non sabemos a onde estamos e a que país vamos. Non que se teña en conta incluso as necesidades do noso contrario. Por exemplo, deixo un porcentaxe para que apliques o marxen que ti consideras oportuno, etcétera, etcétera. Todas esas cosas son fundamentais. E recordade sempre estar pendente das publicacións das cámaras, e agora mesmo as cámaras de comercio están sacando convocatorias para misións comerciales.
Emisións comerciais multisectoriais, que se poden, que evidentemente, como o seu nome indica, pode decir de calquera sector. Que eu saiba agora mesmo estánse convocando para México, para Reino Unido, para Alemania, en para máis sitios, pero esas son as que agora mesmo rapidamente se me ocorren. Por a parte do IGAP, é importante que coñezades estas axudas que teñen, a que máis nos importa a nos, ou as que máis nos axudan as empresas, son estas dúas de aquí, o Galicia Exporta Empresas e o Galicia Exporta Digital. O Galicia Exporta Empresas cúbrenos unha gran parte das actividades desenroladas para acceder a un mercado, incluído as visitas ás feiras, a documentación promocional, etcétera, etcétera, o noso propio transporte. E Galicia Exporta permítenos transformar o noso antigo modelo, se aínda non vendemos por internet, evidentemente, en modificalo en un modelo de negocio online. E, ademais, o que dá esta posibilidad destas axudas é facelo especificamente para mercados. E facelo para mercados de unha maneira que se fixéramos nosotros solos, pues sería moitísimo máis complicado. E, bueno, despois tamén teñen a parte de poder, que tamén é algo máis importante, tamén importante, en caso de que queirades, pues tamén teñen axudas para contratar xestores de exportación. Como vedes aquí, hai un pequeno resumo sobre cales son as tres axudas máis importantes e máis relevantes. Evidentemente, consultando no propia página, no propia site do IGAP, podedes ver todas con moitísimo máis calma. Bueno, pola miña parte, isto foi todo, xa sei que fui moi rápida, así en pouco tempo, pero pola miña parte, deciros que o máis importante son asistencia a feiras e asistencia a misións comerciais, preparade moi, moi ben os vosos estrategias, o vosso, a segmentación do vosso target, a segmentación do propio do propio mercado, e que coñezades toda a información previa, porque cando vayades a atacar esos mercados ou cando vayades a instauraros neses mercados, vades a ser moito mellor percibidos e podedes, e non solamente ese, probablemente ao final teredes outras oportunidades de negocio que non esperábades. Por que? Porque cando unha persoa traballa moito tempo con outra empresa, ou con unha empresa, perdón, traballa moito tempo con outra, al final acaban pedíndolle máis cousas. A nos resultanos moi habitual que unha vez que ya traballemos moito con importadores, o propio importador pregúntenos ou pídanos outras solucións ou outros servicios e outros produtos. E pola miña parte, aquí me quedo para calquer pregunta ou dúbida que teñades. Espero non haber sido demasiado rápida en toda a exposición. Cando queiras, Noelia. Moi ben, Nachi López, unha das persoas expertas do IGAP Responde. Graciñas pola presentación. Abrimos efectivamente agora un tempo de preguntas. Se as persoas que permanecen conectadas queren trasladarnos algunha dúbida. Por exemplo, Inés nos pregunta cando se convocan o Galicia Exporta Empresas e o Galicia Exporta Digital. Pois, estamos pendentes. Sí. Pois están por publicarse, publicaránse, supoño que nas próximas dúas semanas. En breve terán que sair xa en pouco tempo. O IGAP calculaba nun principio na última semana do deste mes. Esperamos que así as encontremos para a próxima semana ou a que ven poder ter xas convocatorias. Sí, Inés e o resto de persoas saiban que a través das redes sociais do IGAP estánse informando de todas estas cuestións. Por exemplo, aí están publicadas as datas das misións comerciais e das cámaras de comercio que se encargan da xestión de cada unha delas. Polo tanto, se queren estar informados ao día, recomendamos que sigan os perfis en redes sociais do IGAP, especialmente o LinkedIn, que tamén teñen o Instagram, o Twitter e o Facebook, pero quizáis, bueno, pois perfil máis profesional no LinkedIn, aí onde se está informando puntualmente de estas axudas.
E máis cuestións que nos chegan, imos ver. Alba, teño dúas preguntas. Paga a pena asistir a estas feiras multisectoriais cunha empresa baseada no sector servizos, nos que vendes unha idea e non un produto? Ben, hai ferias de servizos, dependendo de máis específicas. As feiras normalmente son, perdoade se falei de ferias multisectoriais, desculpade porque referíame ás misións multisectoriais. As ferias normalmente son sectoriais e son dirixidas pois, a un sector máis ou menos específico. Sobre todo neste caso, o ICEX tamén convoca participación ás cámaras de comercio, a túa sectorial sería moi interesante. En canto ás misións comerciais plurisectoriais, pois multisectoriais, perdón, pois sí, é interesante. Sí, é interesante, porque como xa digo, o importante non é tanto a misión comercial é a clave, senón realmente o clave é o traballo previo, é que ti estudes perfectamente se o teu servizo é un servizo exportable, e se o teu servizo é interesante nese mercado. Se o teu servizo exportable é interesante nese mercado, ti normalmente cando vas a unha misión multisectorial, o que che fan é a propia antena do país, na propia antena do país ao que vayas a ir, o que fan é creante unha axenda. Esa axenda, evidentemente, é en base a ti particularmente, a túa empresa e a túas necesidades. E canto máis claro sexas co todo o que precisas, máis fácil é que teñas suceso. Nos normalmente vamos a misións multisectoriais e vamos tanto con servizos como con produtos. No parte de servizos, para ser específica, ademais, para que coñezades un pouco así as cuestións que máis coñecemos, durante moitos anos exportamos software de xestión empresarial. Pero, a ver, Tamén outra respondido. pregunta de Alba, quere saber se existen listaxes de empresas do teu sector noutros países. Sí. Por suposto que sí. Dependendo dos países, claro. Por cada país, a ver, todos os países suelen ter unha serie de fontes de información sobre os rexistros de empresa. Hai que buscar os rexistros de cada un dos países. Por suposto, hai países que teñen unha maior dilixencia e outra menor dilixencia. Todos tratase de buscalo por internet. Hai unha maneira fácil. Que de buscar o primeiro, cando facades unha búsqueda por internet, facédelo sempre no idioma original, non o fagades no, en español. Se queredes buscar algo en inglés, buscádelo en inglés, e se queredes algo en francés, buscádelo en francés, por exemplo. Entón, o que deberedes facer, pois, ir a esas asociacións sectoriais do país destino e ali solicitar as bases de datos de empresas. As bases de datos de empresas non sempre son gratuitas. Eu quero recordar tamén que teñen dispoñible o asesoramento gratuito do IGAP Responde. Teñen que cubrir o formulario que está dispoñible na web. Voulles poñer agora no chat ese acceso, pois se no caso de Alba, outra persoa que nos está seguindo, quere un asesoramento, un apoio gratuito en liña neste ámbito, pois que tamén lles axudamos. Unha persoa experta, por exemplo, Nachi ou outra das persoas expertas que nos acompaña dentro do IGAP Responde, de seguro que lles vai ofrecer ese apoio e axudarlles a chegar a novos mercados. Sí, ademais, eso, sabendo un pouco que mercado concreto é o de interese, pois, evidentemente, a orientación é moito máis específica. Por exemplo, Hermes nos está preguntando que quere saber sobre o comercio de servizos para Latam, pois o mesmo, case que Hermes tes aí no acceso no chat o acceso á plataforma do IGAP Responde para poder darche unha resposta un poquinho máis concreta. De feito, nos di que teñen moitas preguntas de clientes e futuros clientes en Latinoamérica, polo tanto, o mellor xeito de canalizar todas esas dúbidas, ese apoio, a través do IGAP Responde, agora mesmo no chat, teñen o acceso directo para facer esa solicitude, como nos di Alba, que acaba de solicitar. Así que estupendo, están en tempo aínda de facelo,
porque está aberto este programa de asesoramento gratuito en línea puesto en marcha pola Xunta para apoiar autónomos, persoas emprendedoras, pequenas e medianas empresas en distintos ámbitos, un deles o de negocio, que o protagonista desta xornada. Vamos a ver, hai unha mensaxe un pouco longa, vou na ler. Somos unha empresa de exportación e importación de nova creación da Coruña. Imos con varias empresas galegas a un evento a China do 50 aniversario, Relacións España-China, ao lado da exposición de Dalí en China. Como podemos pedir axudas e a quen? Pois quizáis Luis tamén podería pedir este asesoramento, non? Como nos digas, Nachi. Pois sí, a ver, sí, pero fundamentalmente neste caso, se sodes vos os que vades a pedir a axuda e vades a levar... son varias empresas as que van a ir a China e va a desenrolar todo, pois probablemente a axuda máis interesante para vos sería o Exporta Empresas, que xa irá en breves. E ademais o bon que ten para vos o Exporta Empresas é que probablemente teñades que sacar varios certificados, varias licencias de entrada na China, nese caso, dependendo de como sexan, pode ser tamén baixo amparo de Exporta Empresas. Pero como ben di Noelia, se sería mellor porque é máis, moito máis denso, e como se solicita o Exporta Empresas é importante. É importante solicitarlo ben para poder aproveitar toda a subvención con máximos, utilizando os máximos recursos posibles. Moi ben, pois graciñas a Nachi López, unha das persoas expertas do IGAPE Responde, grazas ás persoas que siguen conectadas polo seu interese, recordarles que nas próximas horas o vídeo vai estar publicado na canle de YouTube do IGAPE, tamén xa se enviaremos por correo electrónico a presentación que empregou Nachi, e que este mércores temos outra cita co ámbito financeiro 29, neste caso ás 12 do mediodía, como minimizar o impacto da suba do Euribor, poden inscribirse a través da nosa páxina web. E antes de rematar, Nachi, se queres facer algún último apuntamento. O único que quero dicir é moitísimas grazas a todos por asistir, por escoitarnos neste pedaciño. Animo vos a todos a facer uso de todos os servicios do IGAPE, sobre todo a solventar as dúbidas, porque é moi, moi importante non ter dúbidas, ter as cousas claras á hora de abrir novas liñas de negocio e utilizar todos os recursos posibles que tedes alrededor. O IGAPE ten moitísimos recursos para axudar neste proceso. Para a miña parte, moitas gracias e foi un placer estar con vos. Moi ben, pois moitísimas grazas novamente a Nachi López, unha das persoas expertas. Grazas tamén ás persoas que siguen conectadas. Sen máis, moi bos días a todos e a todas.